Imos falar de cine nos seguintes minutos aquí en Radio Culleredo e ademais o temos pois moi fácil porque pois a semana pasada se coñecían e xa empezábamos a despotricar un pouco pois esas nominacións aos premios Oscars que se van a entregar pois en marzo, do 15 ao 16 de marzo, se non o digo mal, en Estados Unidos. Lóxicamente, pois aquí temos ganas de comentar o que nos gusta, o que non nos gusta, aínda que xa lles dimos un adianto a semana pasada. Como sempre, comentamos de cine con quen sabe, con alguén, pois con unha autoridade na materia, con Fernando Sampedro. Que tal, Fernando? Moi bons días. Moi bons días. Pois sí, para... xa foi máis do que era, non? Pero para os cinéfilos, para os cínicos, o día das nominacións dos Oscars, o propio día da gala, pois son quizá os 2 días máis esperados do ano, non? Eran, mellor dito. E agora xa, non sei se é porque nós somos maiores, perdemos un pouco esa ilusión, que non creo, eu máis ben yo achaco a que películas nos fomos dando conta co paso do tempo tamén dos canchullos, dos favoritismos, dos negativismos da academia, esos intríngulis, non, que teñen todo tipo de galardón, todos, desde os Feroz, que tamén se entregaron aquí outro día, pero non teñen moito glamour, entonces, pois, podemos correr un tupido velo, tan tupido como a maioría dos premios. Pero que falamos desde o atrevimiento da ignorancia, porque nos premios Feroz foi premiada a película esa que non sei nin como se chama, de unha rapaza que quere ser moita. Los domingos, pode ser. Los domingos, efectivamente. Que non lle nego o pan e a sal, pero a ver, o seu argumento me interesa hacer. Non quita que sea unha excelente película, haberá que vela, pero, a ver, eu que prefiro outro tipo de montes. Por exemplo, as que están emparentadas co universo Warren, non? máis sinistras, non? A ver, que moitas veces eu digo do cine español que me perdone todo o mundo, non digo que non haxa cine español de calidade. A min as historias que adoitan contar, e agora eso está a cambiar, a mí me atraen menos, porque eu son máis dun tipo de cine, pois eso, máis americano, máis de fantasía, máis de evasión, o cal non quere dicir que non nos guste, a mellor que non nos atraia, que non sexa bo cine, evidentemente. Exacto. A ver, eu son, xa saben os ointes habituais que son defensores, comentamos moitas veces grandiosas series e películas españolas, non? Pero non é o caso, xa digo, pode ser unha excelente película, pero me costa creer, así sin vela, que se sea superior, pues, por exemplo, a outra nominada, a tan cacareada Ciudad, que bueno, pues, incluso os académicos de Hollywood, ou a parte deles, pois, lles convenceu, non? Bueno, isto así, pois... Eso de que lles convenceu, a ver se lles convenceu e lles termina de convencer, porque ata agora premio non lle deron. Bueno, pero polo menos estar entre as 5 nominadas para cualquier película seria, é un logro, porque se presentan pues como 100 películas o ano. Teñen que ir pasando varias cribas diferentes. Bueno, pues digamos que Ciudad chegou ata a final da Champions, agora vamos a ver se a gana. Exactamente, a ver se non se queda, porque o peor é sempre o segundo, o campeón é o peor, que non vai ganar, que non vai ganar Ciudad, porque, como ben dixo Oliver Lache outro día nunha entrevista, e lle dou a razón, que Brasil está facendo unha maquinaria promocional moi forte a favor da súa película, de Agente Secreto, que non vimos todavía, non podemos opinar, pero bueno, ten boa pinta. Bueno, que logo, aparte, que hai moitos brasileños que votan na Academia de Hollywood. Entón, pues, claro, non gustaron esas declaracións de Oliver Lache, hai que as tildou incluso de xenófobas, non? Bueno, non as hecho máis xenófobas que o que fai o Atleti de Bilbao todos os días, todo penso da mesma.
que hoxe en día todas as opinións evidentemente son susceptibles de ofender a alguén, pero evidentemente a min persoalmente me parece que as declaracións non iban con ánimo de ofender a ninguén, nin dixo nada malo, é dicir, en Eurovisión nos últimos anos a comentar unha realidade. Claro, en Eurovisión os últimos anos os países, a entrada de os países exsoviética e balcánicos, ali a xente está moi implicada. En España, ao mellor, votan, eu non voto, 3 pelagatos, pero ali votan millóns en Eurovisión porque lles interesa. Sí, se votan entre eles, claro, eso está, e punto. Si quieres lituano e tes un parente en Estonia, pois se votas a Estonia, é así. Non creo eu que Laxe dixera nada malo. Se hai máis brasileiros e fan corporación, ao mellor en España somos menos de facer eso, ¿no? De apoiarnos entre nós. Igual ao pobre Oliver Laxe non lle vota nin Almodóvar, que é o seu produtor da película. Bueno, supoño que lle interesaría, ¿no? Sobre todo a Agustín, o irmán. Non sei, porque esa xentilla é tan peculiar que non sei. En fin, congratulations, que dirían os ingleses, noraboa, que decimos os galegos, pues para Oliver Laxe e todo o equipo de Cidade, especialmente as tres encargadas do sonido da película, que tamén está nominada como mellor sonido en xeral, por eses graves, supoñemos, da rei do deserto, non? A verdade é que non ocupan tanto espacio na película. Bueno, logo o resto, non? De efectos de sonido, dos camións polo deserto, bueno, un excelente traballo que simplemente coa nominación pues xa se pode considerar premiada, non? É todo un recoñecemento. Pero bueno, independientemente da alegría que a mí, pero particularmente me produce que tirar sendo a magnífica película que é, por fin, este nominada, pois temos un récord, ademais, este ano nas nominacións, totalmente inesperado por outra parte. Falábamos a semana pasada que decía eu que, bueno, que sí, que acaparará a nominación, a miña favorita, Los Pecadores, que Sinner, acaparará alguna nominación, seguramente, bueno, apremien los efectos técnicos, dirección artística, fotografía, música, posiblemente, canción, pero nos principais, pois, me temo que se vai ir de vacío. Sigo pensando o mesmo, a pesar de que é a película de toda a historia do cine, estamos falando pois, de 100 anos, casi de Oscar, que se celebraron, que máis nominacións ten da historia. Debemos saber logo cantos premios obtén, pero de momento é a única película que sigue nominada en 16 categorías distintas. Entonces, os máis avistados estaréis pensando, claro, que este ano, como inventaron un novo premio, que é o premio ao reparto coral, non? O casting en geral, pues xa é unha categoría máis, bueno, pero se quitamos esa, que está nominada tamén, de cine, serían 15. Estaría batendo o récord, porque estaba hasta ahora en 14 nominacións, que tiñen tres clásicos xa do cine, non? Bueno, novos clásicos de unha película. A ver. El Val Desnudo, de Joseph Leo Mankiewicz, obra maestra de Mestra, por suposto, Titanic, digan lo que digan, obra maestra, e La La Land, que é unha boa película e punto. Aí nos quedamos. Sabes que aí se queda fora, porque evidentemente gañou menos, o que durante moitos anos foi a película máis galardoada de sempre, que era Ben-Hur. Sí. El Ben-Hur neste caso de William Wyler. Sí, Ben-Hur de William Wyler e de Charlton Heston, diría, non sei de quen había que decir máis, non? Porque mandou el máis que ao director, casi. Eso di a lenda. Sí, pues durante moitos anos foi Ben-Hur a máis premiada, estábamos falando a máis nominada, agora falamos a máis premiada. Sí. Pero lle empataron, creo que sigue vigente hasta o día de hoxe, non sei se me escapa alguna, pero en cuestión de premios, e empatou Titanic tamén con 11, y El Retorno del Rey, a terceira de la trilogía del Señor de los Anillos. Estou falando de memoria, pero creo que é así.
as máis recompensadas foron da historia, pois son estas tres. A ver, The Sinners non vai a gañar 11, vamos, aposto a que non son de apostar, pero aposto a que non. Pero se non os gaña é porque non o merece, según ti, merece todos eses premios ou non? Sinceramente. Todos igual non. Pero sí que os técnicos aí xa non entro tanto. Pero os artísticos, eu os daría, por qué? Porque ven das outras nominadas, que son as 10 agora, parece, nesa generación, o digo todos os anos, con 5 estaba ben, como foi sempre, pero bueno, aquí pues nominan a 10, pues son 5 películas máis que teñen unha carreira comercial, que se ve un pouquinho impulsada, non? Bueno, pois, a ver, eu si de cine gaña 8, xa, bueno, a mitad dos que están nominados xa creo que se pode dar con canto nos dentes. Eu xa digo, non porque na miña opinión non nos mereza. Claro que por mí merece todo. Todos. Non é a mellor película da historia do cine. Os 16 merece, de verdad. Sí, comparado co seu rivais, mira, o sonido para a cidade, pero o resto non son indices. Así que... Claro, comparado co seu rival, porque o rival non te gusta. Claro, o rival a tan traída elevada, unha batalla tras outra, bueno, dese inepto, ese incapacitado. Niño, elegancia. No, niño no, así, Paul Thomas Anderson, con ese truño, con Leonardo DiCaprio facendo o peor papel da súa carreira, con Tintín, que tamén están nominados os dous, viva la peza. É que outro día estaba comendo un cocido, teño que dicilo, porque foi aí en o transcurso dun cocido, pero eso non o nubila o pensamento de ninguén, ao contrario, potencia. E escoitaba eu dicir a dúas persoas que son moi aficionados ao cine, destos que ademais o toman en serio, que se informan, e decían que, e me acordaba de ti, lembrábame de ti, e diría que se estuviera aquí estaría levantándose da cadeira, non, da silla, porque decían que Leonardo DiCaprio está impecable en ese papel. Claro, está pasadísimo de rosca, que quizás seguramente, seguramente o que lle pediu o director, o señor que firma a película. Bueno, o director en función. Non, é que aí non hai director, isto é un batiburrillo de secuencias inconexas, de actores pasadísimos de rosca que parece que están todos enfariñados, unha historia, ten historia, pretende denunciar algo, porque tamén que é unha película que é moi de actualidade por lo que está pasando co AI en Estados Unidos, non sei, eu debí ver outra película, de verdade que digo, vale, a mí parece un truño de proporciones bíblicas, que vi en varias veces, xa aburro, entón imos deixar eso. Si vi, por exemplo, unha das películas nominadas, quizá que máis desapercibida está pasando, porque creo que só ten 4 nominacións, pero aproveitei a vin esta semana, que tiña pendente, que era Twin Dreams, Sueños de Trenes. Bueno, unha película contemplativa, de estas que estoy llamando, ¿no? Unha historia intimista, unha historia ambientada nos primeiros anos do século XX, que nos conta, pois, a vida cotiá de un home, de un traballador calquera, neste caso, pois, leñador, traballador das vías de tren, nun país todavía en desenrolo, desde Estados Unidos, nestes primeiros anos do século XX, en contacto coa naturaleza, bueno, pois, a vida misma, non? Coas seus momentos agradables e cos seus momentos desagradables. Non imos spoilear. Bueno, sabido, é unha película que non ten acción, que ninguén espere que pase algo porque non ocurre, xa decimos, simplemente a vida ao longo dos anos deste home, interpretado estupendamente polo australiano Joel Edgerton, que non entendo moi ben, que non está nominado, pero bueno. A mí me gusta ese actor moito.
a mí tamén parece. Pero non sae tanto en producións importantes últimamente. Non, un actor moi solvente, moi correcto e con personalidade. Pois ben respaldado, un pequeno papel entrañable, moi entrañable, ademais, de non. Pois, unha película que deixa ver, que se deixa, a ver, pois, bon e mal corpo, non? Cando acabas de ver, evidentemente, é destas que se soe decir, igual me aburrí un pouco, pero la fotografía es muy bonita. Es de esas, ¿no? De feito, creo que a fotografía está nominada tamén. Paisajes que nos presenta os exteriores do estado de Montana. Bueno, non, é na fronteira de Montana. Pois, a verdade é que son espectaculares. A natureza no seu máximo esplendor, ¿no? Pois, xa digo, a min gustoume a película, pero recoñezo tamén que é unha película xa para coñecer, non, de viños franceses, para clínicos de pro, porque igual o gran público en xeral sí que pode gustar, claro que sí, pero que é unha película na que hai que ter paciencia con ela e saber perfectamente o que estás vendo e a donde vai chegar en realidade, non? Tendo eso claro, pois, home, estamos ante unha película moi pulcra, unha boa película, pero quizá máis europea que norteamericana, polo estilo, pola forma narrativa, pola posta en escena. Se alguén me dice que recorda o cine de Bergman, non lle vou discutir. Caramba. Non lle vou discutir, me refiro por temática, el contenido e presentación, non? Pero vamos, a anos luz, non é tan intensito como Bergman. Pois, mira, o resto, pois, as nominadas, algunhas xa viramos por aquí, comentamos, como Frankenstein, e Guillermo del Toro, que tamén me alegro, que creo que son 8 nominacións, me parece. Creo recordar que digo cho ahora porque teño aquí así me gusta. Bueno, teño a lista das nominacións, non a cantidade, pero estou mirando así. Creo que son 8, me parece. Porque creo que despois de Frankenstein 9. Está Sinos con 16, o Truño con 13, logo con 11. Tamén creo que hai unha ou dúas. Non hai con 11, hai con 9 están... Con 9. Valor Sentimental tamén creo que ten 9. Sí, e tamén Frankenstein, e la que te gusta a ti tamén, Marte Supremo. Non a vi, pero non me vai costar vela, A min por o protagonista que non me gusta especialmente. Exactamente, é porque, por lo que decíamos antes de los domingos tamén, é que, a ver, unha película na que se nos conta a fascinante, entre comillas, vida dun xogador de ping-pong, que non quito que pode ser unha gran historia bigger than life, máis grande que a vida, pero en teoría non, con ese actor, menos. Pois digo, 16 os Sinners, 13 Unha batalla tras outra, 9 para Marte Supreme, Frankenstein e Valor Sentimental e 8 para Hamnet, que para min, según o que eu entendo, aínda que non vin todas, me dá que Hamnet vai ser a grande tapada, Pois eu creo que non se vai comer moito, Ollo, porque dende que gañou con Nomadland, tampouco Nomadland se iba a levar nada, é da mesma directora, ollo, Sí. Bueno, a mí Nomadland é unha película que non me gusta nada. A mí nada. Estamos a partir de esa base, me parece bastante infumable. Hamnet aínda non a vi. Igual gana a actriz principal, pero tamén, non sei, pero que a historia tampouco non solucionada, porque é sobre a película vai, según teño entendido, sobre, unha posible amante de William Shakespeare, ¿no? Algo así, relacionado con familia, sí, con familia Shakespeare. Eu teño entendido que a presunta dona de William Shakespeare é, digamos, o período que pasa dende que perde un dos fillos, algo así parecido. A crise, digamos, persoal, porque él aparece menos na película. Sí, que o protagonista que fai de Shakespeare é... Paul Mescal. Perdón?
Paul Mescal. Mescal ou Mescal? O protagonista de a segunda parte de Gladiator, Fallida. Por exemplo, sí, que de feito comentaban outro día que unha das grandes ausencias das nominaciones a protagonista pois é Mescal, precisamente, non? Bueno, pois vale. non vimos todavía Hamlet, co cal nos abstenemos de dar máis opinión. De feito, Fernando, creo que Hamlet é o nome dun dos fillos ou algo así, parecido. Bueno. Non estou seguro, me parece que vai por aí a cousa, E bueno, pois, logo dentre o resto das 10 nominadas, non recordo se vimos algunha máis, que máis había por aí? Hai un pouquiño de todo. Decíamos que as máis nominadas son esas. A mellor película optan Bugonia, de Lantimos. Bugonia, xa falamos dela tamén. Bueno, me congratula ver a Yorgos Lantimos aí. Emma Stone tamén está nominada. Sí. Non vai ganar este año. Este ano a van deixar descansar. Estamos ante a nova Meryl Streep, que acaparará na súa carreira das 7 nominacións e ganará 3 premios como moito. Merecido hasta ahora as nominacións sempre. Sí, por suposto que sí. Ben, Bugonia, Lantimos, ben, nos alegramos. Sigan. Decía eu que a mellor película, ollo, porque isto vai sorprender a máis de un. F1, a película. Sí, bueno, ni na vi ni intento. O sinto, pero creo que a dirigir Michael Mann, non? Sí, señor, e eso é unha garantía. A mí me gusta moito Michael Mann. Sí, noutros tempos era unha garantía. Bueno, me parece pois unha das mellores películas dos 90. Tan estético e tan estiloso, non? Con De Niro e Pacino. Bueno, ten algunha que outra película, Ladrón, que fora a súa primeira película como director, con James Caan. Con James Caan, sí, señor. Bueno, Michael Mann foi sempre un director a ter en conta. Pero de que diga, eu que detesto con toda a miña alma a Fórmula 1. Claro, pero non eres imparcial, entón. Claro, non son imparcial. As películas que vi de automobilismo, pois recordo aquela de 500 millas con Paul Newman, por exemplo, é que non me gustou ninguna. Non vi moitas, que vería 3 ou 4, pero que non me gustan ni siquiera de Fast and the Furious. Bueno, esas a mí non. A mí sí que non me gustan, pero bueno. E podemos ser máis entretidas, porque son tamén carreiras de coches, pero ilegales. No, entretidas sí, pero non é o tipo de cine que a mí me entretén, por lo menos. Xa. Bueno, ti viste Fórmula 1? Empecé a ver, vamos a decirlo así. E mira que me gusta a mí a Fórmula 1, pero... Aparte, seguro que é moi larga, non? Como unha carreira. Como unha carreira. Non me digas que a película é en tempo real. Non, pero bueno, non creas que me chama moito a atención. Pero bueno, está nominada a mellor película, Sí, bueno, aí non sei, vamos a parafrasear ao querido Shakespeare, que tamén está presente nas nominacións, é dicir que algo cheira a porrido en Dinamarca, porque non se entende que un blockbuster veraniego, unha das películas máis caras dos últimos tempos, non? A nivel de producción, este nominada a mellor película, non sei o poder que pode ter Michael Mann, Brad Pitt e demais involucrados, pero algo chega por riba, para que este nominada esta, e logo condenen o ostracismo, despois o bombo que dieron o ano pasado, bueno, fai 2 anos a Wicked, agora que acaba de chegar a segunda parte, a terceira de Avatar, que han sido prácticamente, creo que teñen unha ou 2 nominacións técnicas residuais. Sí, bueno, pero Avatar con razón, porque tamén empecé a vela e non fun capaz de seguir, Uf. Bueno, a mí, eu te digo, non vi esta terceira, pero eu te digo que a mí a segunda me gusta máis que a primeira. A mí non me gusta moito a primeira e a segunda me parece un erro. O sea, que imagínate. A mí a primeira me gustou, máis que disfrutei no cine, bueno, ben. Cameron é un excelente director, ao fin e ao cabo, non? Sí, pero a mí me parece un proxecto moi persoal del e que creo que pouca xente comprende. Técnicamente, tecnolóxicamente, sí. Non comprenderán, pero os cartos na taquilla os deixan, Bueno, a ver, esta non creo que deixe moito, pero bueno.
Menos que as outras. Está funcionando ben. Menos que as outras. Bueno, xa te digo, eu a segunda, que non me esperaba nada, e me encontrei, pois, xa te digo, a mí me gusta máis que a primeira, vai máis ao grano, ten máis acción, máis suspense, máis aventura, os personaxes xa están definidos, bueno, pois xa tes os teus favoritos, que me cae ben, que me cae mal, a ver que pasa. Bueno, me mantuvo entretido, pues a 3 horas largas que dura a película. Queremos saber esta terceira. Pues... Pero non deixa de resultar curioso que ese ninguneo a Wicked é a Avatar, non? Non sei, en pos... A cal decías, que non se te entende moi ben por lo móvil, a cal, non, a parte da Cameron, Avatar ningunearon? É a Wicked, é o musical. Sí. Bueno, a ver. Que anterior a primeira, pues tuvo 8 10 nominacións. Tampouco está saindo moito, non se está falando tanto desta como da primeira, non? Non a vin, é un tipo de película tolerada, que se decía antes, que non me interesa. Tolerada a menores. Eso que desde diferentes persoas, bueno, pues que me podo máis ou menos coincidir en gustos, me recomendaron que é un bom musical, non o poño en dúbida, pero hai moito que ver, vai quedando sempre no pelotón de cola, non? Sí, a verdade é que sí, o musical xa me gustou máis do que me gusta a mí o xénero musical. Bueno, se nos vai o tempo, bueno, temos moito aínda que despotricar antes de marzo, non? Pois creo que sí, seguiremos vendo pouco a pouco as películas que nos faltan, a ver se conseguimos velas todas. Vale, oye, pois fame unha recomendación para que a xente que nos escoita faga deberes para a semana que ven. Cal recomendarías que sí que viran das candidatas? Hombre, por suposto, sí, ¿no? Bueno, e aparte? E aparte, pues mira, Bugonia. Si queres ver unha película bonita e con bonita fotografía, pues de trenes, que además está en Netflix. Bueno, Frankenstein de Guillermo del Toro me parece absolutamente magistral. Bonita, moi chula. Bonita non, chula, está ben. Bueno, non sei se me estou olvidando en resumen, calquera menos unha batalla real. Bueno, pois mira, eu te vou a levar ao contrario, con todo o cariño che digo, que a vexe... por suposto, tirar. Bueno. Ainda que tamén é unha película... A mí hai unha cousa... Dame un minutiño. Sí, como non. Hai unha cousa que me fai moita gracia. Ata antes das nominacións, ata o día anterior, mismamente, pois eu non deixaba de ler, a xente non deixaba de comentar, tanto en persona como nas redes sociais, pois as parabéns e as maravillas de películas que son tanto cines como girar. Bueno, foi aparecer as nominacións e xa nese mismo momento empezar os comentarios de, pues, no es para tanto, pues es que Oliver Laxe me cae mal, sí. Es que Oliver Laxe tal... Pero en España, eso en España, ¿eh? Desde los No, pero bueno, en España, claro, pero xa non solo referidos a tirar. Bueno, pues ya facéis nominacións en cines, pero esta película non é para tanto, en realidade non deixa de ser unha floxa película con vampiros que non vai a ningún sitio. En algún caso, feito polas mismas persoas que alabaran o día anterior. Sí, digo, estamos en España, por eso yo digo, sí. Xa. Pero claro, aquí, como en este país está prohibido triunfar, está prohibido que se vayan ben as cousas sin despertar las envidias. Mira, hai unha... Xa non me enrollo máis, vou acabar con unha recomendación moi rápida. Dunha serie que está en Netflix tamén, mira, sí, que casualidade, unha serie argentina, que sabemos do bon estado de forma do audiovisual argentino tamén, non? Sí. Ese aquí só vemos unha pequena parte. Pero hai unha serie que se protagonizada por Griselda Siciliani, unha cómica estupenda actriz argentina, e moi simpática ademais, que se chama Envidiosa, é unha sitcom, non deixa de ser unha sitcom, de 25 minutos, media hora, sobre unha muller que cumple os 40, bueno, o seu principal defecto, pois é precisamente a envidia hacia as súas familias, non? Bueno, pois é que, vamos, en España non se houbera feito millón. Non sei se en Argentina
tamén este tipo de, supoño que tamén haberá algo de eso, por eso refleja na serie, non? A serie por momentos, incluso é unha parodia, se ríe moitísimo de serie como Sexo en Nueva York, non? Que todo ese pijerío que destilaba. Bueno, é unha serie divertidísima, ainda non acabei de ver, xa digo, son 3 temporadas de entre 10 e 12 episodios, cortiños, e bueno, que a verdade é que se pasa un moi bo rato. Bueno, pois, Envidiosa, eso ocurre tamén cando alguén lle vai ver neste país. Entonces, claro, desde o mismo momento, pues, Sinner xa non é, xa se converte nun truño sobrevalorado e dirá, bueno, de que vai? Pero de que vai, que estudiou no Instituto de Moneiro. Pois sabes que o mellor é que a xente vexa todo, a maior parte que podan das películas que van candidatas, e que a xente que non se fíe nin de nós tampouco, que se fagan a súa propia opinión, que é do que se trata tamén que intentamos neste programa. E, bueno, se nos vai o tempo, seguimos falando esta semana de rock, non te me esquezas. Exactamente, pero si se teñen que fiar de alguén, que se teñen nós, Home, claro, si se van fiar de alguén de nós, por suposto. Sobre todo por malo, todo igual non tanto, pero vamos, igual sobrevaloramos a ciudad e Sinner, pero do que podemos estar convencidos que decimos con toda a nosa alma, é do truño que é a outra. Bueno, eu teño que vela para despois discutirte ou non, xa te diré, xa te diré. Pero que non faço de ver, extraño. Teño que facer, que a ti te costa, vela. Teño. Que vai costar, É que me vai costar, sí. Bueno. Plantea como parte do traballo. Como unha penitencia. Fernando, falamos, gracias, un saúdo. Eso mismo, unha aperta.